¿Hace cuántos días, Javier? Hemos pedido audiencia. Casi 2 semanas. 2 semanas, no nos la conceden. Le hemos pedido al señor alcalde del pueblo, que es del PP, le hemos pedido que por favor nos conceda, que nos apure una cita con el señor consellleiro. Tampoco nos ha ayudado. Aquí lo único que nos han hecho es poner trabas. Y lo que es más gracioso de todo es que todo eso está en el Partido Popular. En el Partido Popular, me da pena decirlo, dicen que somos nosotros los que estamos politizando y los que realmente politizan son ellos. Porque aquí, si están ellos ahí, están porque nos han prometido algo que ahora nos lo están negando. Empezando por papá Feijóo y sus hijos mayores, los tíos, el señor Miralema, que supuestamente es director general de Educación y Formación Profesional, que no sé ese señor si realmente está en su puesto, no lo sé, si tendría que ir todavía más arriba, yo no lo entiendo. Esto está completamente desfasado y lo que sí han hecho hasta el día de hoy es estropearle el curso a estos alumnos. E turnámonos a ir á casa a facer as nosas cousas, a traballar, porque hai nais que traballamos, e así estamos aquí. Moi ben, a ver, teu nome? Marta Balado. Marta Balado. Cal é a situación do teu fillo? Pois igual que dixo miña compañeira, igual. Está, matriculouse e xusto antes de empezar dixéronlle que non había ciclo, non? Ou como é a historia exactamente? No, que non avisaron de nada. E encima, o sea, empezou o ciclo, o sea, o que dixo a compañeira, empezou o ciclo e unha semana e despois de un momento a outro, pois chega aquí que cerran o ciclo. Que estamos volviendo a los tiempos de la dictadura. No sé qué creen los que me escuchan. Es que me da la impresión que esta es una pura y dura dictadura, no una democracia. Aquí un señor que tiene un cargo impone, impone, impone y no se rebaja a nada, ni siquiera se rebaja a mirar bien los expedientes. Temos aquí o que significan os recortes nos orzamentos en educación, porque efectivamente o recorte que xa se produciu en 2010 foi moi importante, pero os orzamentos do 2011 significan unha baixada de 156 millóns de euros. Isto vai a repercutir inmediatamente na calidade educativa e, sobre todo, pois vemos partidas importantísimas para bolsas para o alumnado, bolsas de idiomas e axudas ás AMPAs son recortadas a máis do 40 ou 50%. Esta austeridade en educación, que ter un ciclo con 9 alumnos matriculados, pechados aquí nais e pais e sin que ninguén os reciba. É dicir, bueno, coa educación deberíamos pensar que é unha inversión de futuro e non aplicar recortes tan brutales como os orzamentos de 2011. Aquí nós estamos acompañando a protesta deste grupo de pais que están exixindo algo absolutamente razonable, que é o dereito dos seus fillos a ter unha educación pública, en fin, normal e de calidade, non? Eu o que quero dicir é que emplazo directamente ao señor Núñez Feijóo a que resolva esta cuestión. É o señor Núñez Feijóo quen a ten que resolver e que faga verdade eso que di que a súa principal preocupación son os problemas da xente. Aquí hai problemas da xente, el ten que dar un paso para adiante e resolver, pero xa, este asunto, non? Non vale con xustificarse, naturalmente, ni na baixada de orzamentos, ni na supresión de ciclos, ni avanzar polo camiño que queren avanzar. Isto ni siquiera dá para xustificar que o orzamento efectivamente baixou. Polo tanto, volvo a dicir, emplazo directamente ao señor Núñez Feijóo a que resolva esta cuestión inmediatamente. É que resulta que os señores fixéronse políticos antes que personas. Pero porque vexo vostedes son personas antes que políticos. Aplausos.